Boa tarde. Ao fío do que decía o señor Pombo do desemprego, seguramente o incremento das cifras de paro en Galiza terá unha explicación que a non se nos escapa en comparación cas cifras de outras autonomías ou de Andalucía, que o señor Feijóo nos explicará mañana. Quero dicir que me preocupa 270.000 persoas deste país no desemprego, pero me preocupa tamén o modelo de saída da crise. Hai días saían as cifras de paro de Alemania, que é o modelo a seguir polo goberno popular, onde se acadaban cifras récord no emprego deste país. Baixaba o paro a unhas cifras históricas. En cambio, sube o risco pobreza en Alemania. Eso quere dicir que vamos hacia un modelo no que haixa traballo precario e donde a xente que traballe non gane nin para vivir. E dentro deste contexto tamén reflexionamos sobre que a retroactividade, igual que a xustiza e a represión, vai por barrios. A retroactividade non funciona cando supón que os bancos teñen que pagar o que roubaron de atrás, pero sí que supón que a xente que acordou cos gobernos, cas administracións, legalmente ante notario, unhas condicións dun préstamo para acceder a unha vivenda, a eses sí que se lles pode atracar e sí que se lles aplica ilegalmente e flagrantemente a retroactividade. Persoas que accederon a unha vivenda asinando un convenio con a administración, cunha subsidiación por un período de 5 a 15 anos, que se prorrogarían automáticamente cada 5, sempre que seguisen cumprindo os criterios de limitación de ingresos económicos. Eu teño aquí unha resolución de financiamento dunha persoa, de Oleiros, con os ingresos familiares de 1,879 do emprego, 1.000 euros, 1.000 euros, a que se lle pagaban aproximadamente de axuda 70 euros mensuais, que se meteu a comprar unha vivenda de 108.981 euros, probablemente votando moitos números e contando coa seguridade desta axuda. Eu non sei se os señores do Partido Popular saben, para unha familia onde se ingresan 1.000 euros mensuais, o que significa perder a axuda de 70 euros. Eu creo que deberían de pensar e ponerse no seu sitio. E son as políticas de austeridade do Partido Popular son aplicadas aos de abaixo, con ese famoso decreto 20/2012 de medidas para garantir a estabilidade orzamentaria dos de arriba, suprimindo retroactivamente a subsidiación dos préstamos, familias, persoas que confiaron na Xunta de Galicia, que foi co que asinaron, para decidir saber unha vivenda nos mecanismos que fomenta este sistema, o sistema español de vivenda, a compra e o endebedamento masivo das clases traballadoras. Se non tuvesen estas axudas, estas persoas nunca se tiñan metido na compra dunha vivenda. Se trata dun escándalo, señores do Partido Popular, isto é un escándalo, un engano propio de trileros sin alma. Isto é unha estafa, non ten outro nome. Non ten outro nome. Concederle unhas axudas, garantizarle unhas axudas para adquirir unha vivenda e retirarlas, así porque si, para pagar aos bancos. Isto é un timo escandaloso, unha mostra máis de que os que nos gobernan están para servir só determinados intereses, os dos de arriba. A crise causada pola especulación financiera e inmobiliaria, facilitada polas leis sucesivas liberalizadoras do solo e do sistema financeiro, por suposto, seguramente o Partido Popular, que gobernou casi ininterrumpidamente en Galiza e en moitos anos no Estado español, non tuvo ninguna responsabilidade sobre a burbuña inmobiliaria. Seguramente hai argumentos para todo, igual que había argumentos para decir que toda a culpa do Naval foi de Zapatero. Os que fixeron da vivenda un negocio e non un dereito, como di a Constitución española no artigo 47, pagámola os de abaixo. Os que se lucraron cando se inflaba a burbulla saen indemnes e son obxectos da protección do Estado, as grandes empresas de construcción e os bancos. Hai políticas populares son de protección social para as eléctricas e para os bancos, pero desmantelan os mínimos elementos de cohesión social existentes. As súas políticas encareceron a vivenda para beneficio dos propietarios especuladores
en contra, fixeron políticas contra a vivenda como dereito social das persoas. Nunca se fixeron neste país políticas públicas de fomento do aluguer. Estas persoas, como esta que citaba aquí, clase traballadora, fixeron enormes sacrificios endebedándose para acceder a unha vivenda, facendo moitos números, os números que hai de facer cando se ingresan 1.000 a 1.500 € nunha unidade familiar. E resulta que unha vez embarcados nesta aventura, co prezo, comprando vivenda de protección oficial, co prezo inflado pola especulación, permitida e fomentada polos gobernos sucesivos, cando hai que salvar aos bancos, non se dubida en roubar aos máis débiles. Un roubo é un espolio. E despois vostedes indignanse e poñen o grito no ceo cando decimos que as súas políticas rouban a cidadanía, que son políticas que matan. As súas políticas matan. Até o dixo, xa que cito aquí un crego, o amigo Cosme, eu cito o Papa Francisco. A economía que xenera inequidade e injusticia social mata. Acaba de decilo e non foi Veiras, foi o Papa Francisco. E hai algún exemplo de inequidade e injustiza maior? Eu lles pregaría que non fixeran bromas con estas cuestións, eh? É que estamos falando de cousas moi serias, señor Gonzalo. Silencio. Entende? Eu sei que vostedes teñen bula para facer o que queiran, porque na presidencia lle permite. Pero estamos falando en serio, estamos falando de persoas as que vostedes están atracando, as que están estafando, entende? Vostedes están facendo grazas, entende? Con estes temas, un poquinho de seriedade. Imaginen o que supón para estas persoas que se lle quite 70 € que supoñen o 7%. Imaginen o que supoñen para unha persoa que cobra 1.000 € que lle suban o IBE do 16 ao 21%. Imaginen o que supón para estas persoas a suba do 60% da luz desde que vostedes gobernan, etcétera, etcétera. Son un conxunto de medidas que conforman unha política a que vostedes fan que objetivamente mata. A eliminación destas axudas pode ser causa de desafiuzamentos no país dos millóns de vivendas baleiras, no país do banco malo, do Sareb. Isto é insoportable. Estas políticas crean desigualdade e sufrimento. As 35 maiores empresas do Estado español pagarán este ano 500 millóns de euros menos en impostos, a pesar de que gañaron máis no ano que está a acabar. Os pensionistas perderán 33.000 millóns de euros en 8 anos. E así podería seguir até acabar a tarde. En canto á política de vivenda neste país, haberá que reflexionar tamén que neste país nunca houve unha política de vivenda destinada a garantir o dereito constitucional á vivenda digna. Nunca houve política social de vivenda. Nunca se garantiu a vivenda como un dereito social das persoas. A política de vivenda neste país foi a do negocio por riba dos dereitos. E os resultados son visibles. Dificultade de acceso á vivenda de amplas capas da poboación, endebedamento das clases baixas, desafiuzamentos, e só saen beneficiados e seguen beneficiados especuladores e os bancos. A crise da vivenda, para nós, non é a crise do mercado inmobiliario. A crise da vivenda se empezou moito antes da crise do mercado inmobiliario. Era a crise da dificultade das persoas de disfrutar de unha vivenda. Incluso a política de vivenda de protección oficial estuvo ao servicio dos bancos e dos especuladores. Era o negocio para os bancos especuladores. Cando a burbulla se estaba inflando, cando iba a ver o mercado inmobiliario, co modelo do Estado español de protección oficial, os precios desta vivenda non eran asequibles para as persoas. Por que? Era máis atractivo para os axentes privados invertir en vivenda libre. Por lo tanto, nese momento non interesaba. Cando baixou, cando pinchou a burbulla, os propios especuladores, os constructores demandaban do Estado axudas para a vivenda de protección oficial para manter o negocio. Para iso serviu a vivenda de protección oficial neste país. E aquí ninguén asume responsabilidades ou boas palabras. Cando foron 30 anos continuamente enfocando as políticas de vivenda para conseguir o modelo que agora vemos. E o cénit deste modelo foi a lei do solo de 1998 que liberalizaba todo o solo, que mudaba os criterios de valoración hipotecarios, con resultados desastrosos que duraron e ainda estamos a sufrir.
Sí, señor. A continua deregulación e liberación, a falta de vixilancia do sistema financiero, que fixeron este corte explosivo, pero seguramente o Partido Popular non tuvo nada que ver. E os culpables seguen a mandar e a influenciar nas políticas dos gobernos. Ainda fai poucos días, o presidente das caixas de aforros recomendaba como se tiña que xerenciar o Sareb. Decía que había que facelo manexando os tempos, porque se vendía moito Sareb, se lle podía ir o negocio de baixar o precio da vivenda. Noutros países europeos, os bancos malos serviron para que se liberaran cantidades equivalentes de crédito, e o Sareb podería servir como base para unha potente política de vivenda social. Por decencia, no seu exercicio de goberno, por dignidade, para manter unha mínima credibilidade, que a xente crea que os gobernos sí que defenden os intereses xerais, o Partido Popular debería de apoyar a moción, como vai facer o Grupo da Alternativa Galega de Esquerda. Moitas gracias. Gracias, señor Sánchez. Grupo Parlamentario.